queridiña, novo vlog. Esta semana volvemos á rutina laboral. Ainda que este luns é festivo en Vigo, a ver se non se me cae o móvil porque é a terceira vez que intento facer isto e caeseme seguido. Caes? Non. É festivo, entón, non hai nada mellor que empezar a semana cun festivo. Que che parece? Plan para hoxe, non te caes móvil. Fomos a dar o paseiño largo, que normalmente cando estamos aquí sempre imos dar o paseiño largo rollo fin de semana, pero xe como era festivo, pois tamén. Volta á rutina de deporte, que, como xa viches nos vlogs anteriores, co CrossFit rural xa me chegou, e co nivel de reventación física de facer cousas na aldea xa mata bastante. Entón non fixen case deporte, a primeira semana sí, pero eu creo que hai unha semana que non gravei vlog, non me acordo cal. Pero bueno, volvemos á rutina e tamén volvemos ás rutinas de saúde que boa falla me fai. Plan para hoxe, editar moitísimo, que vou con un vlog de retraso, así que hoxe teño que editar 2 vlogs. E tamén quería organizar o estudio, porque tamén viches no último vlog. Empecé como as vacacións moi motivada, madrugaba, estudiaba, non sei que, e logo escarallouseme a rutina de estudio, porque andaba reventada a 1000. E volvemos á rutina de estudio. Vou poñer algún obxectivo. O obxectivo desta semana principalmente o que quería conseguir é ir ás clases en directo, porque creo que comentei que estou indo a unha academia e vexo as clases en diferido, pero claro, cando non vou en directo acumúlanseme en diferido, porque a organización é clave e non teño moito polo que vexo. Entón a miña intención é ir ás clases en directo, que son 3 horas os mércores e 3 horas os xoves. Se non consigo ir ás clases, ou se vexo que non me son útiles como tal así, vou ter que desapuntarme, porque estou pagando para algo que é certo que estou ao día case que as clases, hai algunhas que se me quedaron atrás que vou ir vendo entre hoxe e mañá. Hoxe non creo, mañá, alba, se realista. Pero se non, porque me agobia un montón estar pagando e logo meterme un atracón de ver non sei quantas clases seguidas, eso non ten sentido ningún. Creo que farei algún vídeo máis específico falando de como me está indo o tema da oposición, porque non quero que os vlogs semanais sexan monotemáticos, senón que é unha cousa contar como vai a miña vida rollo semana en xeral, pero si farei algún vlog específico un pouco esplayándome en como me sinto estudiando unha oposición, que sinto moitas cousas, a verdade. Así que agora, ainda é un pouco cedo para comer. Onte, se viches o vlog da semana pasada, vai no ver, fomos cear, aproveitando que quedamos con uns amigos que viñeron de Francia, fomos cear por aí, non con eles, senón eles foron facer a súa vida, que cando estás fora e tes que vir de vacacións, tes que ver un mogollón de xente, entón nos adecuámonos a como eles queiran quedar, pois para quedar, para tomar algo, se queredes comer, se queredes cear, se queredes como que irán eles máis ben, porque ao final son quenes veñen e quen teñen as axendas máis apretadas, eu estiven fora e sei o que é. Comemos algo, foi moito, e trouxémolo para casa. Entón hoxe comemos sobras do que onte non ceamos. Logo ensinoche, porque además teño unha pintaza brutal. Vou organizarme un pouquiño por aquí, sobre todo organizar os vídeos, porque gravei un montón de contido para facer vídeos de reformas, que non sei se a subiré a este canle ou farei unha canle específica. Creo que farei unha canle específica porque esta vai ser rollo, pues, estes vlogs diarios que fago, se falo das oposicións, de cousas máis xerais, non? Tampouco vou facer unha canle de oposicións porque tampouco me daría contido para tal, pero aquí máis a miña vida como un pouco en xeral. E logo, os vídeos de reformas propias ou de decorando a casa da aldea ou así, pois igual nunha canle específica, porque ademais ten un público super específico, unha cousa é a vida da xente, entón se me gusta a persoa, pois sigo, e outra cousa é temas reformas, transformacións e demais, o que non sei como chamarlle. Pero iso xa é outro plan, que ainda estou pensando, pero teño un mogollón de vídeos por aí que teño que organizar, porque cando queira editar todo iso, tela, xa levo 4 minutos, así que hoxe pouco máis vou falar, só vas ver o que vou facer, que tampouco é o día, como podes ver, non vai ser un día de facer moitas cousas. Pouco lle queda para que isto baixar todo e estar en modo cova, porque hoxe 35 grados ou 30 non sei cuantos, así que modo cova, a editar e a organizar a semana.
Increíble pero certo, toda a tarde dedicada a YouTube. Toda. Tiña un vídeo atrasado que editei e publiquei hoxe para que este publicado. Tamén editei toda a semana pasada que publico mañá martes e gravei un vídeo para TikTok e publiqueino sobre o tema dos influencers, así que se non me sigues, sígueme. Agora, xa despido o vídeo ata mañá, porque pretendo facer os vlogs moito máis curtos do que me saen habitualmente. Vou preparar un pescadiño para cear e mañá, madrugón, comezamos a rutina laboral. Uf. Boas de martes, menudo madrugón, ainda non estou recuperada. Preparei un pouco de kéfir e un cafeciño e a poñerse a traballar. Volta á rutina. Dá un pouco de medo, visión catastrófica, todos os correos que vou ter. Sobrevivín o primeiro día laboral pos vacacións, que logo se din, pero 3 semanas dan para desconectar moitísimo. O peor de todo hoxe non foron as morea de correos que tiña, que tamén, senón as preguntas que non sabía responder, en plan, non sei. En fin, a misión desta tarde é non dormir, estou moi cansa, agora mesmo se poñerse a cabeza, entón imos facer un recadiño que é que nos periten o coche. Se viches os vlogs anteriores, sabes por qué. Así que, arrancamos. O nivel de cansancio a esta hora xa é bastante elevado. Estou estudando un pouquiño, pero que difícil hoxe o cansancio que teño. Xa é difícil estudar calquera día, pero hoxe especialmente. O bo que estive vendo unha clase bastante, un pouco turras, pero bueno, bastante fácil de entender. Pero teño que poñerme a estudiar máis en serio, non de cara ao exame este que teño en setembro, porque vou fatal para ese, pero sí teño que empezar a coller unha rutina que me permita ir ao seguinte con máis confianza. Así que nada, agradecida de que chegaras hasta aquí, vémonos mañá, que para ti dentro dun segundo. Boas de mércores, hai unha cousa que pasa hoxe que me dá moita alegría, que é que estamos fresquísimos. Iso permíteme ir correr a horas normais, porque onte tiña que ir correr onte, pero 30 e pico grados, non sei xa, hai xente que dá, pero eu evidentemente non. E vou aproveitar a hora da comida, que é o que máis me mola, para ir a correr. Así que, protección solar, aínda que este nublado, que me dá igual, e carreiriña. Chiña rápida, porque a verdade é que me metí unha sudada bastante importante. Claro, facía 3 semanas que non corría, 3 ou 4, 3. Si, 3. O último día foi a finais de xullo, porque claro, fun para a aldea e ali, pues, entre as cholladas que fixemos, que xa poideches ver nos vlogs anteriores, e que todo é costa arriba, costa abaixo, non me atrevín eu a sair a correr. Así que, bueno, baixou o VO, eu creo que aguantei bastante ben, de feito sorprendeume que me baixara o VO porque me sentí bastante ben, a pesar de non dar corrido seguido o que me pediu correr, pero, bueno, pico e pala, sabes, tampouco mellorar nun día.
A ver se me poño en serio en forma, porque necesito que o VO esté verde. Ahora estou en vermello, así que necesito saúde, por favor. Necesito VO Max verde. Vou comer rapidiño e vou acabar a xornada laboral. Vémonos logo. Esta de 1,83 chegábame de sobras para a aldea. Pero, non me acordaba que tiña que comprar isto. Genial. E non viña por isto, Por darlle un contido un pouco diferente aos vlogs, para nada incitar ao consumismo, vale? A min encantame ver compras que fai a xente, cotillar un pouquiño, e ademais vexo moitas reseñas de produtos e demais, entón non é para incitar ao consumismo, compra única exclusivamente o que necesites, está un pouco polo cotilleo, vale? Así que, primor, que comprei? Estou un pouco obsesionada coa cosmética coreana, certo que non a nivel de, claro, a galla ter a súa pel, pero tamén penso que é xenética. Comprei estas mascarillas que están bastante de moda. Estas son as que hai que ter como 3 ou 4 horas. Para min é fácil, un domingo poñome aquí, fácil. Mascarillas si uso, ves? Non poño moitos produtos porque se fa unha rutina moi larga de facial non... Pois non a faría. Vale, comprei esta crema que lle tiña bastantes ganas porque eu crema, boto crema a noite só pola mañá, simplemente coa hidratación do protector solar xa me chega, non necesito crema, pero a noite como que me gusta, non? E ademais, inda que teña o pelo un poquinho mellor grasa ou mixta grasa, non me importa que sea un pouco cargante, a noite non me molesta. Entón tiña moitas ganas de probar esta, vale, simplemente, manteca cream de Centelia 24, e ademais como estou empezando tamén a invitar ao querido a que se faga a limpeza facial e demais, tamén a vou compartir con ele. Non terá queixa, verdad? Teño moitas ganas de probar. Hoxe xa vou probar, ainda que teño que acabar a que teño, vale? Aquí non se tira nada. Mas isto é moi viral, ves as caras desta xente con 70 anos, pero eu penso que é xenética, Pero mira, por que non? Porque esta ou outra, me da igual. Que máis comprei? Isto é pequeñísimo. A ver, é certo que poña o tamaño, Como che digo, estou intentando que o querido tamén se meta neste mundillo de cuidar un pouco a pel, por coidala, sabes? Entón comprei este, ten a pel máis sensible que a min, eu teño sensible, é dicir, cando toco pónseme vermella, pero de normal está ben, el ten un poquinho máis sensible, entón comprei esta de centella asiática, de centella, a secas, non sei por que digo asiática, porque pon from Madagascar, bueno, en fin. Un limpiador, é pequeniño, claro, xa ven o tamaño, Pero bueno, para probar eu creo que está ben. A ver que tal lle vai. E logo xa Retinol Intense. Eu quería comprar un contorno de ollos, porque fai tempo que non o teño e xa me apetecía comprar. Comprei o desta marca, que é Sun by Me. Por cotillar. E o máis importante, que fun coller o paquete á tenda de gominolas que hai abaixo. As miñas gominolas favoritas son as chaves estas que pican. E abstívenme de compralas, pero... Ora vou ensinar outro paquete que fun buscar. Da marca esta HSN comprei creatina, que antes tomábamosla e agora en verán como que se me acabou e non comprei máis para recuperación muscular e demais. E logo comprei coláxeno en polvo, que tamén fai tempo que non o tomo, comprei 2 sabores. Comprei como en tamaño pequeno para que tivera 2 sabores, un de frutos vermellos e outro de melocotón. E logo tamén comprei omega 3 para tomar polas mañás. A miña idea é polas mañás omega 3, a merenda así tal, o bachiño de coláxeno, e a cena tomamos a creatina. E pouco máis. Vou enseñaros tamén o que comprei no bazar, que fun a bazar. Ao final comprei, que creo que miña nai na casa ten outro, un destes para a piscina, pero este é pequeniño, eu creo que me vai vir mellor, o que ten a miña nai é grande, pero teño unhas pastillas que son pequenas e penso que me vai mellor este, alternarei no según se lle dou máis uso, pois usarei outro, se non tal. Aquí agora está chovendo, así que non sei se usarei.
como sempre, bolsa propia. E comprei destas cubiteras, porque aquí en Vigo, alá en Forcarei, temos unhas que son chulísimas, que ten un tamaño perfecto, como di o querido, que botas na auga e enfría antes de augar todo. E os que temos aquí son pequenos e teño que botar como un montón e ao final derritense rápido e augan todo. Entón, eu creo que este me pasei de tamaño, de grande, pero claro, quería o de silicona e era o que había. E logo, comprei aquí un invento que non sei se me sairá ben, que ademais vin por aí, bueno, as necesidades que crean as redes sociais. En fin, xeos redondos. Mañá ao almorzo xa vou tomar un café cos xeos redondos, así que atento, porque ademais vai ser o próximo clip, porque xa despido aquí o vlog. Agora mesmo só vou estudiar, non sei que hora é, pero o único que vou facer é estudiar, cenar e dormir. Pouco interesante ou nada. Como non pretendo que os vlogs sean moi largos, xa acaba aquí o día. Moito mellor que onte, menos cansa, pero sigo dormindo mal. Espero esta noite, por favor, dormir ben. De feito, hoxe, cando me levantei regular, desfixen a cama e digo, vou cambiar as sábanas, a noite pixama novo, sábanas limpas, sabes, mítico ecosistema de descansar. Que además hoxe vai fresquiño, vou ter todo aberto, espero dormir ben. Mañá, contoche. Chao!